Una semana do arranque da Liga CB, da Liga Endesa, o Río Natura Monbús debuta o sábado na pista do Canarias. Rematou a pretemporada cun triunfo fronte ao Fuenlabrada. Triunfo pola contribución de dúas novidades desta campaña, Muscala e Minerat. Son a fortaleza obradoirista na pintura, a vida de Minerat e a vida dun deportista que estivo no abismo e que empregou o baloncesto para volver a desfrutala. Nick Minerat está a ser unha das sensacións do Río Natura Monbús na pretemporada. O pivote americano chama a atención pola súa contundencia cos aros e polas súas múltiples tatuaxes. Pero detrás desa fachada de tipo duro hai toda unha historia de redención. No seu penúltimo ano de instituto rompeu o xeonllo e quedou sen opcións de ser seleccionado por unha boa universidade. That led into more serious drugs and things like that, that people, you know, you don't think it's going to get out of hand, and then next thing you know, it's completely out of control. Where I was at, you know, I just got tired of waking up every morning. I was 19, you know, feeling like my life was already over, and you know, I knew I had to make a change. Despois deses dous anos de drogas e escuridade, Minerat reaccionou. Un adestrador do instituto decidiu darlle unha oportunidade para completar a súa formación e volver ao baloncesto. E Nick aferrouse a ela. To start to go to college, there was only one thought in my mind, and that was, I'm not ever going to go back to the position that I was in before. E non o fixo, puxou todas as súas enerxías no baloncesto, as mesmas que demostra cada vez que voa cara ao aro. O Río Natura Monbús fichou un supervivente.